En este momento, como digo, o cribado está siendo importante, pero entendemos que hay que tomar medidas a mayores, medidas restrictivas, y vamos a facelo no ámbito do Concello de Lugo, afectando a todo Concello, para tratar de reducir a reunión de persoas a 10 persoas. Lógicamente que non se podan realizar nin festas, nin verbenas, nin actuacións que conleven agrupacións importantes de xente, e baixar os aforos a nivel xeral ao 50%. Estas son unhas medidas similares ás que en este momento están na área de A Coruña. Tamén se prohíben as visitas e as salidas nas residencias e se pechan os centros de día.